Discreto papel ofrecido por Cabo de Cruz nas dúas regatas disputadas esta pasada fin de semana na Ría de Arousa, pertencentes á Liga Euskolabel, a competición de remo máis importante a nivel nacional. A embarcación crucense obtivo un 8º posto na primeira bandeira Barbanza-Arousa disputada na xornada do sábado en Rianxo. Un día despois, diante da súa afección, Cabo de Cruz só pudo ser 10ª. Aínda así, os boirenses seguen a ser a mellor embarcación galega da competición. Son 8º con 65 puntos, por diante tamén de Ares e Tirán. A vitoria de onte en Boiro e o segundo posto acadado na xornada do sábado en Rianxo afianzan o liderado de Santurci na Liga, que suma 129 puntos na clasificación xeral. Seguen a por esta orde Hondarribia con 120 e Ciérvana e Donostiarra, as dúas con 105. A embarcación de San Sebastián coa vitoria en Rianxo conseguía tamén a primeira bandeira da tempada.